Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos demostrar que o movimento é para todo o mundo, independentemente da idade ou do nivel. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo. Como sempre, eu moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Hola, buenos días. Con aniñas de comezar, a que sí? Sí. Veña. Somos un grupiño que ten unhas ocurrencias de medo. Onte ocurreuse-nos ir a un karaoke, eu non fora nunca. Edi dixo que a súa canción favorita era Waka Waka, eu quedeime un pouco sorprendido, e ali puxose a cantar, e incluso deu uns pasiños para diante e outros para atrás. Imos a loca, a mobilidade articular, ao ladiño, e a outro, movimento do pescozo, suaves. Escoitades, non? A chuvia cae agora, sabedes por qué, non? Arriba e abaixo. Porque cantaches tú outro día no karaoke, non? No. Porque Mira. cantachedes vos que... De aquí cantantes non sa ningún, Hombres hacia adelante. Xa non chove, pero por favor. No, que va, estou escutando desde aquí, por algo será. Bueno. Vale. Pero pásase ben. Fomos ante o karaoke e foron unhas risas. Cantar non cantamos ben, pero rimos un cacho. Risas moitas A que sí, Estrella? Bueno, a Di, mí... quen é o que cante peor para ti? Di a verdade. Cambiamos. Vamos a ver, futuro como cantante non temos ningún. Eso xa teño claro. Pero como cómicos é para pasalo o rato. É para pasalo ben, me caches na mar. Va na cintura. Empezamos a rir e non damos parado. O Anxo é mellor que toca a guitarra, verdad? Porque cantar Sí, a guitarra flamenca. non lle vai a cousa, Non ten futuro niso. Era su kiki. Dase mellor tocar a guitarra. Bueno, tú cantando a de Shakira, Waka Waka, tampouco foi moito mellor. É das poucas que me sei, eu. Xa. Eso foi boísimo. Non o imaginaba que iba a cantar eso. Dándolle a cadeira, pim, pam. Cambiamos. Pero bueno, Que volve a repetir. É que... é que eu as de antes ainda bueno, pero as de agora non sou capaz de reter a letra nin... Pero nin... Tarde antes. De antes cal era que che Home, gustaba a ver, a máis? Waka Waka chete xa é do Mundial, non? Do... Sí, sí. Pero cal che gustaba máis das de antes? Das mames, para cantar as de Melendi, as de Fito Fittipaldi, todas as cantábamos onte. Pois podes facer unha Xuntamos- pequena demostración aquí diante de todos, a ver como No, cantamos. grazas, no. Bueno, algún, Si querían, algún vídeo tiñan que hai, vir. algún vídeo hai. Cambiamos de perna, ou de perna de sentido, perdón. Pois eu quero volver, Ah, no, estuvo divertido, iso sí. Pero de eso se trata. Pero Mas fai algo, falta aí Que fai falta? estar un poquinho máis contentos, para afinar a voz. Que non é necesario. Eu contenta estou Pulso nos sempre. cellos. Porque hai que aclarar a voz antes. Unha clarita de ovo. Un chupito de ervas. Bueno, xa estamos, outro co chupito. O chupito de erva só che vale para non enterar Cambiamos de ti. pé, A mí me encantaríame saber cantar ben. hacia dentro. A ver, cantar ben é moi bonito. É igual que saber tocar un instrumento é un envidio. É bonito, verdade? Sí, no? Pero bueno, cantamos todo o mundo daquela maneira, carajo. Bueno, ben, para a clase de hoxe imos necesitar unha esteira e unha pelota, vale? Así que collemos todo e imos aló. Pois cantamos un montón. Pasámonos moi ben, foron as risas, bueno, moi ben. A min gustaba moito o karaoke, de feito. Entón foi divertido. A verdade é que facía tempo que non ría tanto. Mira que rimos moitísimo cando nos xuntamos para calquera cousa, pero que no karaoke foi moito. Eu ver o Edi cantar e bailar o Waka Waka, pensei que morría. Moi ben, unha vez que xa collemos a esteira e a pelota, xa ímola a coller porque imos comezar co quecemento. O primeiro exercicio, imos separar as pernas, imos subir aí os brazos, collemos aire e solto. Ao ladiño, arriba e cara ao outro. 30 segundos. E iso, doblando dentro da cintura. Vale, moi ben. Agora imos aí pasar pola cintura, uns 15 segundinhos cara a un lado e uns 15 segundinhos cara a outro, vale? Podemos darlle un movimento aí ás cadeiras tamén. Aguaca, aguaca. Agua. Ai.
Movemento aí das cadeiras, cambiamos o sentido. E aí vai. Permadela. Estou facendo máis forza cos brazos para que non caia. Claro. Moi ben, e agora imos pasalo por debaixo das pernas, a un ladiño e cara a outro aí. Dibuixando un 8, acompañando aí co movimento do corpo. Hoxe vai ser unha desas clases que vos gusta moito, penso eu. Imos traballar igualmente, pero cando traballamos con elementos así como a pelota, creo que A mí encanta. que vos gusta, verdad? Sí. Ai. Vale, perfecto. I could stay awake just to hear you breathing. Y por amor tengo el alma herida. Dame vergoña, mira, xa estou roxa. Veña, agora imos traballar na esteira, primeiro exercicio. Imos traballar en cuadrupedia, imos colocar a pelota deste xeito. Está viva, a ¿Dónde miña. vas, Noemi? Apretamos aí co xemelgo e cos isquios, apretamos a pelota. Más separadas a anchura dos ombreiros, xoños separados a anchura das cadeiras, collemos aire e imos 10 veces elevando a perna. Sempre flexionada, mantendo aí a pelota. Embigo cara adentro, activando o glúteo. E última. Vale. Cambiamos de perna. Colocamos ben a pelota, collemos aire. Estamos, Estrella. Estamos. Veña, imos a lo arriba. Vale, moi ben. Recollemos atrás os segundiños porque imos repetir. Eu teño que dicir que non cantei ninguna canción porque non me gusta cantar no karaoke, pero vin como cantaban os demais. Cantei unha de Isabel Pantoja. A de Hoxe quero confesar. Volvemos cara adiante. De novo, perna dereita. Collemos aire aí, colocámonos e subimos. Iso é. Nove e 10. Cambiamos. Collemos aire, subimos. Vale, moi ben, relaxamos. A clase gustoume, pero non me gustou. Gústame traballar cas pelotas, pero xe fíxoseme moi complicado porque arrolábame, fuxíame. E non pasa nada, estas clases son tranquilas e non costan moito. Son máis de relax que de outra cosa. Imos colocar a pelota aquí na barriga. Ben, Dios, estou incomodísimo. Madre mía. aí colocámonos, as mans separadas a anchura dos sombreiros. No, un poquinho máis, perdón, un poquinho máis de anchura dos sombreiros. E aquí o que imos facer é xuntamos as pernas, collemos aire e exhala. Facemos distensión lumbar, vale? Despegamos o peito do chan, sen facer forza cas mans. Ai. 3 4
5, Isto é incomodísimo. 6... Ti buscaches el a mí tamén. non é incómodo, axúdame a levantar. Pois é, Onde estás colocando a pelota? Non sei, a ver... 9 e 10. Mirade, Na a barriga. pelota colocada aquí, vale? Sí, sí. aquí, non? Cando puxemos a pelota na barriga que era super cómodo, que era para que nos tiña que axudar a impulsarnos. Que era incomodísimo, porque aparte sempre almorzo antes de vir a adestrar, eso empuxabache aí a barriga todo, moi incómodo. Eu penso que ninguén dos aquí presentes notamos esa axuda. Incomodidade sí, pero axuda non a notei. Pois somos 4 contra 1. Pois é un pouco raro, vos. Collemos aire, venga, e imos aló. Buscou en exercicios máis incómodos do mundo. Estrella, os pés no chan, Estrella, os pés no chan, sen facer forza cos brazos. Leva a pelota un pouquiño máis cara ao peito. Aí. E agora leva o peito cara ao chan, deixa cara o peito cara ao chan, e arriba, sen facer forza cos brazos, 8, 9 e 10. Recollemos atrás. Ai, esa a min daba má risa, porque a min movíaseme tú para arriba, para baixo, o que dicíamos, a pelota rola, un peso por riba, pois fai o que lle cadra. Tamén de seguro que me saliu así unha cousa estrana. Imos colocar ahora Ai, a pelota entre os pés, mans detrás na cabeza, pernas flexionadas. O que vou facer é, mantendo a zona lumbar apoiada, vou flexionar o tronco cara adiante, estiro perna, vale? E flexiono, de acordo? 10 repeticións imos facer. Collo aire nesta posición, estendo perna e flexiono o tronco cara adiante, sin tirar da cabeza. Manteño a zona lumbar apoiada. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Recollemos. De novo, colocamos a pelota entre os pés, pernas flexionadas, 90 grados, máis detrás na cabeza. Veña, agora collo aire e ao exhalar, eso, estiro as pernas, moi ben, Estrella. Iso é, mantendo zona lumbar apoiada, moi ben, Noemi, ben Raquel, moi ben, Anxo, 4, 5, no, aí, moi ben, 7, 8, ao revés, Estrella, 9 ao revés. e 10. Perdeche un poquinho de coordinación aí ao final, non pasa Eu nada. ao revés. Vale. Edi, o profe, hoxe estuvo en plan supervisor, que nos colocáramos ben, que estuvéramos ben ca pelota no sitio. Efectivamente, que temos a teoría de que non é para correxir, que se non é para perder o tempo. Porque aquí moito que correxir non había. Agora, imos colocar a pelota nos pés. Vou partir desta posición, brazos cara atrás, pernas estiradas, e o que vou facer é flexiono, collo a pelota e cambio, vale? Intercambiamos. Unha, estiro, e volvo, e cambiamos aí. Imos facer 10, sí? Veña, comezamos agora. Sí, home, levamos 4 xa. Que drampolleiro. Como dúas? Bueno, 3, Ai, mantemos toda a lumbar apoiada. 4, 5. Estos son como as badaladas. 6, Pero, imos facer máis de 12, 7. Veña, ánimo. 8. Estrella, non tires a pelota a propósito. 9 e 10. Moi ben, relaxamos. Non cadran porque hai a veces que Edi explica 2 ou 3 veces e despois empeza a contar e hai outras que fai 2 ou 3 veces pero xa está contando, entonces sempre nos perdemos.
Agora, imos facer os golpes de Ra, vale? Recordamos, era cos pés xuntos, pero temos a pelota, entón separamos os brazos e o que vou facer é empuxar cara arriba, sí? Veña, imos aló, 10 veces, collemos aire e exhalo. Cruzando os brazos por debaixo do lombo, 4, 5, 6, 7, Me vou. 8, 9 Que se me vai a pelota. e 10. Cada repetición é acompañada dun sonido diferente. Ai, Ai, sí. Son os acordes. Os acordes da guitarra do Anxo. Talón, talón. Veña, quédanos outra serie deste exercicio. Comezamos na posición de inicio, brazos abertos, pernas flexionadas 90 grados, collemos aire, veña, arriba. 2, 3, 4, moi ben, seguimos así. Moi ben, Noemi. 7, 8, 9 e 10, perfecto. Relaxamos, movemos a cabeciña, cara aos lados, imos cambiar de posición agora. Ímonos colocar en cuadrupedia de novo. Imos colocar a pelota de novo atrás, como fixemos outra vez. E antes facíamos a patada de glúteo cara arriba, ahora lateral, sí? Veña, colocamos nesta posición, collemos aire, exhalo, elevando aí xeonllo ata a altura da cadeira. Van 6, 7, 8, 9 e 10. Imos cambiar agora de perna. Estamos? Veña, imos, collo aire, solto. Embigo cara adentro, cada vez que levo a perna flexionada. 7, 8, 9 e 10. Relaxo atrás uns segundiños. Moi ben. De novo, colocamos a pelota no lado dereito. Estás cansado hoxe ou que pasa? De cantar. Vão a supervisar que fagades ben. Ah, xa. Veña, xeonllos debaixo das cadeiras, más debaixo dos ombreiros, collemos aire e exhalamos abrindo aí cara a un lado. Moi ben. É complicado este exercicio. No, ti xa tes aquí moitas... Moito percorrido feito. Nove e 10. Moi ben. Cambiamos de lado. Ben, estamos traballando moi ben, rapaces? Sí, señor. Todo ben, Estrella? Sí. Moi ben, veña. Imos aló, collemos aire, exhalo. Así. Conta, polo menos, non? No, se están contando. 5, 6, 7, embigo cara adentro, 8, 9 e 10. Vale, relaxamos atrás uns segundiños. Ben, estamos rematando xa, Quédanos pouco. Ben, o seguinte exercicio. Imos levar a pelota
aí entre os xeonllos, imos activar aí os aductores. Entón, o que vou facer é a posición cuadrupedia en isométrico, pero apretando aí, vale? Mantendo a intensidade do exercicio nos xeonllos. Collemos aire e arriba, 30 segundiños, apretamos, separamos os xeonllos un pouquiño. Traballo de abductores. Manteño aí, apreto, pelota. Sin medo, eso é. Pouquiño máis, apreto, manteño. Activo glúteos tamén, envigo cara adentro. 3, 2, 1, vale. Veña, relaxamos atrás. Quédanos outros 30 segundos de exercicio, sí? Estás-me copiando a min agora? Ai. Estamos listos? Vamos a pares, somos o E. Veña, non tardamos máis, xa imos aló, xa non lo quitamos de enriba. Volvemos a apretar aí, activando dende o principio. Elevo os xeonllos un pouquiño e manteño aí 30 segundos de traballo. Va. Envío cara adentro. Aí repartimos ben o peso do corpo. Apreto. Aí, intenso. Así me gusta. Manteño. 3, 2, 1. Vale. Relaxo atrás. Descansamos uns segundiños. E veña, imos ir co último exercicio. Ímonos colocar de lado. De novo, agora imos colocar a pelota na perna que vai por enriba, apretamos aí, nunha posición cómoda, pés xuntos, xeonllos Levantaríame, xuntos. pero xa estás tú aí arriba. Estrella está facendo un máster de perder tempo, pouco a pouco, Deixa estar. técnicas novas. Veña, collemos aire e exhalo, mantendo os pés xuntos, separo os xeonllos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, É o que teñen as 8, pelotas que rodan. 9 e 10. Veña, cambiamos de lado e damos por rematada a clase, que estivo ben, non? Moi ben. Estivo. Tuvo os seus momentos, pero... Veña, colocámonos, estamos. Estamos. Estrella, non escapa a pelota agora? Hoxe non. Non. Collo aire, solto arriba. Manteño pés xuntos e separamos xeonllos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben. Quedamos boca arriba, estiramos aí brazos e pernas. Xa podemos deixar a pelota un ladiño se queredes. Agora imos flexionar perna dereita, levar a cara un ladiño, brazo dereito abrimos aí, palma cara ao chan, perna de abaixo estirada, de arriba flexionada. Que facedes? Cambiamos. Creo que foi a... Escapouse. Va, Pero mira, teño superpoderes e volve. mentalismo. Home? Estarei atento. Vale, moi ben. Agora quedamos sentados. Xuntamos as plantas dos pés, separamos aí cos cóbados os xeonllos. Sacando o peito cara fora, lombo recto. Ben, xa por último, estiro pernas. Tocamos Collemos aí as puntas dos pés. Que Aguante uns pasa? segundiños.
onde cheguemos, sen forzar. Efectivamente. A eso casi lle chega. Moi ben. Fantástico traballo, Xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño. Corpo e mente, agradéceno. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, manter o pulso activo. Moi ben, así me gusta. Bo traballo.